Bueno, pois, moi bo día a todas as persoas que estades hoxe aquí. Un ano máis nesta homenaxe a Pedro Galán Calvete. Unha homenaxe que este é o primeiro ano que non contamos coa presenza do seu sobrinho Pedro, a súa presenza física, pero eu creo, e é bo lembrar tamén aquí, que diante de calquera sentimento de tristura que é normal que teñamos, tamén hai un sentimento de gratitude cara ao propio Pedro, e gratitude tamén por manter viva precisamente a memoria do seu tío e a dignidade, que non é outra cousa que a memoria do país, a historia do país, vale? Deste país chamado Galiza, que sempre esa historia veu escrita por outros, non? E a nosa historia sempre estivo soterrada. Bueno, pois tamén dende aquí o noso agradecemento a Pedro Galán Orro por manter viva a dignidade do seu tío Pedro Galán Calvete. Hoxe neste día máis tan chulo que nos tocou para a homenaxe, temos o prazer de ter con nós a tres persoas que van a intervir aquí. Dous deles son músicos que o farán na segunda parte, como son Moncho Dorzán e Xoán Padín, para os que pido tamén que lle dades despois un grande aplauso. E hoxe contamos coa intervención da nosa compañeira Pilar García Negro, da que non imos a afondar no seu currículum persoal. Prefiro que quedemos coa nosa compañeira Pilar García Negro. Vou deixar aí. Con ela nos vemos. Ben querida Olga Galán Calvete, Orro, familiares de descendentes e familiares de Pedro Galán Calvete e de Pedro Galán Orro, compañeiras e compañeiros, amigas e amigos. Mais un ano cumprimos co deber e coa honra de lembrarmos o asasinio, a morte vil de Pedro Galán Calvete. É un dereito que nos concedemos as galegas e galegos aquí reunidos, mas é un deber, acabo de utilizar esta palabra, é un deber que nos impomos, porque non somos apátridas, non somos cosmopolitas, somos galegas e galegos, pertencemos a unha terra e a un tempo histórico que deriva hoxe, século XXI, dunha secuencia de feitos que nos identifican como nación. Amigas e amigos, unha das expresións máis repetidas nos últimos tempos, xa desde os primeiros anos deste século, é a expresión memoria histórica, que é o que nós, desde aquí, desde Galiza, tivemos que recompoñer. Esta expresión foi sometida, é sometida aínda hoxe, tamén aquí entre nós, na Galiza, a unha metonimia que a falsea, a interpretar que nós, galegas e galegos, só podemos ter unha historia relevante vinculada a feitos da historia española, ou exclusivamente ao drama da Guerra Civil Española, que non foi galega, non se xerou aquí. Aquí repercutiu para ser inclusive negada, por tanto, para padecermos unha segunda victimización e un segundo drama de ocultación por parte de dereitas,
de esquerdas e de todo tipo de elementos intelectuais e políticos de España. Aínda a Galiza ficou de novo perseguida e ficou de novo agredida cando se dixo que a nosa terra era unha terra entregada aos facciosos, ao fascismo, ignorando todo o que aquí se produciu, todo o heroísmo e todo o martirio que hoxe non con facilidades se está a desenvolver. Pero antes tamén estamos averiguando agora, ou estamos dando a coñecer, e xa digo, con dificultades tantas veces, esa nosa historia que se remonta a 100 anos, ao ano 1917, en que naceu xustamente un ano despois da fundación das Irmandades da Fala, ese ano 1917 en que naceu Pedro Galán Calvete. Estamos coñecendo que loita de contestación directa ao corrupto regime borbónico da Restauración se produciu en lugares como Guillarei, como Nebra, como Oseira, como Sofán, como Narón, como Ferrol, como tantos e tantos lugares da nosa nación. Por iso, nós e organizacións que quero citar agora, o Bloque Nacionalista Galego, nomeadamente o seu grupo de Monte Alto, a Asociación Cultural Alexandre Bóveda, levan estas organizacións anos, dando a coñecer esa nosa historia de nós, esa nosa historia específica. Ben, amigas e amigos, hai un ano e 6 días, xustamente, o 16 de setembro de 2017, tiñamos aínda o gozo e a honra de sentirmonos acompañadas por Pedro Galán Orro. Deixounos en marzo deste ano e eu quero, non só en homenaxe a él, senón pola exactitude das súas palabras, lembrar o que el mesmo escreveu neste libro, neste opúsculo editado polo Bloque Nacionalista Galego e por Galiza Nova a respeito de seu tío. Di, entre outras cousas, escreve Pedro Galán Orro: moitas foron as veces nestes anos que choramos a túa morte estéril en silencio no seo familiar, teus pais Pedro e Carme, teus irmáns Xaime, Carme e Fernando, por ser incomprensible e injusta, como a de tantos outros que defenderon a causa de Galiza e da liberdade, coa morte, cárcere e exilio, ou exilio. Escolas en galego por iniciativa das Irmandades da Fala, o teu ben querido mestre e amigo Ángel Casal, impulsor das mesmas na Coruña. Visitas a escola e imprenta da Rúa Real de personaxes da vida política galega. E ti, aínda un rapaz, escoitando con acougo as conversas dos maiores sobre política, cultura ou do desenvolvemento da Galiza. Rúa Bailén, 10 de setembro de 1936, día fatídico. Acompañado da súa moza, Chiruca, prendérono para o trasladar ao cárcere e o 16 de setembro apareceu vilmente asasinado nunha cuneta da Corbeira, no concello de Culleredo, atopado por unhas leiteiras. As ofrendas das mocidades galeguistas no monumento a Curros Enríquez, cos irmáns Xenaro Mariñas del Valle, Marino Dónega, Pepiño e Morgade, o poeta da Costa da Morte, elegante e orgulloso coa estrela vermella na botoeira da chaqueta. Saudabas aos amigos e irmáns coa man esquerda, porque dicías que saía do corazón e chegaba ao corazón do amigo. Estas mesmas palabras son as que aparecerán no mes de marzo deste ano, aplicadas ao seu sobrinho Pedro Galán Orro, autor destas liñas que agora lin, aplicadas a el mesmo. Pois ben, Pedro Galán Calvete é, como antes dixen, un fillo directo das Irmandades da Fala, as que naceran aquí na Coruña o ano anterior, en 1916, as que identifican desde o comezo da súa andaina dous motivos fundamentalísimos e absolutamente indisociáveis do ser galego: a lingua e a economía. Isto é o que vai informar
o que celebraremos no seu centenario no mes de novembro deste ano en Lugo, en 1918, a celebración da primeira Asamblea Nacionalista. Aí falase claramente naquel manifesto de poder galego, de un ámbito competencial irrenunciável, da soberanía estética da nazón galega e un completo programa non só ideolóxico, senón de goberno. Pois ben, todas e todos, amigas e amigos que aquí estamos, concordamos na necesidade de como somos galegas e galegos e queremos exteriorizalo, e queremos que se note, e queremos manter viva a nosa historia non como algo arqueolóxico, non como un residuo, senón como un motor de avanzo para o noso presente e para o futuro que arelamos. Nós concordamos, todas e todos que estamos aquí, na necesidade de celebración destas efemérides. Pero permitídeme, aínda a risco de cair no prosaico, permitídeme que vaya algo máis aló ou que faga un apontamento máis. E é o seguinte: de todo isto, da nosa historia, de todas e todos os que nos precederon, deberíamos nos hoxe, 2018, extrair consecuencias prácticas. Por tanto, situar como naqueles tempos absolutamente indixentes e con todo en contra, esta minoría de compatriotas claramente aspirou e loitou para deixar de serlo. Isto é, para dilatar, para alargar, para que houvese moita máis simpatía en toda a sociedade, para que houvese moita máis porción de pobo galego que se decatase do seu ser e da necesidade de organizacións políticas propias e dunha política distintiva. Isto debera valernos hoxe en día tamén para afinar a nosa linguaxe. Nese esforzo estivo e viveu até que a súa vida foi truncada por asasinato vil Pedro Galán Calvete. Unha linguaxe propia, non mimética, extraída da nosa propia experiencia política e da necesidade de termos sempre un modelo de ideas e de actuación que non pode ser clónico, non pode ser a fotocopia de ningún outro. E en terceiro lugar, naturalmente, para termos presente aqueles dous principios basilares, aquelas dúas columnas grandes que antes citei, que son lingua e economía. Sen a segunda, sen a súa suficiencia, sen o seu control, non hai posibilidade de desenvolvemento de traballo, non é posible nada de aquilo polo que, como digo, loitou Pedro Galán Calvete, que é quen hoxe nos convoca aquí na memoria agradecidas e moi agarimosa pola nosa parte tamén de Pedro Galán Orro. Galiza, amigas e amigos, compañeiras e compañeiros, non pode ser un delito, por repetir agora unha expresión exacta do compañeiro Xosé Manuel Carril. E Galiza, efectivamente, para a política española e europea dominante, a súa mención, a súa defensa, continúa sendo rea de delito. Non o podemos consentir porque iso significaría contribuirmos a nosa aniquilación, ao noso desaparecimento. Conclúo non coas miñas palabras, senón coa estremecida voz de don Xenaro Mariñas del Valle. No mesmo ano da súa morte, en 1936, don Xenaro, amigo íntimo de Pedro Galán Calvete, escreve dous imponentes poemas. Son dous sonetos, vou dar leitura ao primeiro deles. Tamén aquí houbo un padecemento da memoria, porque estes poemas non foron coñecidos, non foron resgatados até moitos anos máis tarde. Era unha literatura clandestina, pero non só iso, era unha literatura con semente de futuro. Don Xenaro Mariñas del Valle sabía que nós poderíamos lembralo, poderíamos recordalo e honrar así a memoria, a vida e o exemplo do seu amigo Pedro Galán Calvete.
di así: o cobarde, cuando ten da forza abrigo, a tudo se adelanta e tudo atreve. Pedro Galán, se deron morte a leve, en tanto que a ti choro, a eles maldigo. Mas non quero que unha lágrima se leve ningún dos versos que en silencio digo para honrarte, meu caro e fiel amigo, a quen o fado deu vida tan breve. Non máis durou de cuanto dura un grito de protesta contra o milite insurreito. E cual o teu pecado? O teu delito? Alzarte contra ele, frente a frente, e acusoute sen lei e sen direito do seu propio delito delincuente. Viva Pedro Galán Calvete! Viva! Viva Pedro Galán Orro! Viva! Viva Galiza Ceide! Viva! Bueno, moi bo día a todas e todos. Permitídeme que sente deste lado, pois estar de pé con un aparello que pesa 14 kilos ten os seus inconvenientes para as costas. Ben. Por suposto, podes sentar, que... Ben, mirade, pois Xoán Padín e máis eu hoxe trouxemos uns poemas de Rosalía de Castro que o compañeiro Paco Rodríguez deu en armarlle melodía e eu facerlle un pouco a estrutura para o acordeón, e que en certa maneira están ligados con Pedro Galán pois por varios motivos. O primeiro porque un dos, bueno, aparte de referirse naturalmente a nosa nación, ten un deles un carácter infantil, ou así penso que o da Vamos Bebendo, e a mí recordoume moito as escolas de ensino galego, as que Pedro formou parte, non? Fixo parte. Entón, vai tamén ese recordo a esas escolas que debemos reivindicar como semente para o noso futuro e que, dende logo, deben ter continuidade no presente. E digo as tres que imos tocar. No ceo azul clarísimo é a primeira delas, motivos obvios, un país, unha cor e unha bandeira. Vamos Bebendo, que xa citei, remataremos con Prove Galiza, que ten ese retrouso tan acaído para que fagamos en clave pois de esperpento, diría que humorístico, pero reivindicativo completamente, e así foi o sentido que lle deu Paco. Imos alá. No ceo azul clarísimo. No ceo azul clarísimo, no cheo verdor intenso, no fondo da alma miña, todo es un gris sonido que alegre romería, que risas e contento, e os meus ollos en tanto
de vaguas están cheos. Cobertos de verdura y lá nos campos frescos, mentras que a fel amarga rebosa no meu peito, mentras que a fel amarga rebosa no meu peito. Ben, permitídenos este carácter alegre deste segundo tema, vamos bebendo, que debe alentarnos o futuro, e o retrouso, pois, pita, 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 pa, o sea, doadísimo. Pero anímovos a que o fagades para curar saudades como terapia, ademais, ben efectiva. Vai logo, vamos bebendo. Teño tres pitas brancas y un galo negro que han de poñer vos o vos andando tempo e hai de vender los caros polo xaneiro e hai de poñer los caros para un mantelo e hai no de levar posto no casamento. Yeah, yeah, yeah. Pois mira, marica, vai por un neto que entra mentras non quitases esterellos e as pitas van medrando co galo negro para poñelos ovos e todo aquilo do xaneiro, dos gatos e o casamento. Miña prenda da alma, vamos bebendo. Pita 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 pa, pita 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 pa, pita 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 pa, pita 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 pa, pita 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 pa, pita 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 pa, pita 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 pa. Ben, imos agora xa con ese maravilloso retrouso que non é retrouso no poema, mas si fixo o Paco retrouso del, que é Prove Galiza, nunca debes amarte, nunca español. Prove Galicia, non debes chamarte nunca española, que España de ti se olvida cando eres tan hermosa. Cal si la infamia no serás, torpe de ti se avergonza, gane que un fillo despreza, nai sin corazón se dona. Prove Galicia, non debes chamarte nunca española, que España de ti se olvida cando eres tan hermosa. Nai de por que te levantes, xa la gama bondadosa.
nai dos teus prantos enxugar, e humilde choras e choras. Prove Galicia, non debes chamarte nunca española, que España de ti se olvida cando eres tan hermosa. Galicia, ti non tes patria, ti vives no mundo soia, e a prole fecunda túa se espallan errantes sordas, mentres tristes solitaria tendida na verde alfombra, o mar esperanzas pides, de Dios esperanza implora. Prove Galicia, non debes chamarte nunca española, que España de ti se olvida cando eres tan hermosa. Por eso aunque en son de festa alegra gaitiña se oia, eu podo decirche, non canta que chora. Prove Galicia, non debes chamarte nunca española, que España de ti se olvida cando eres tan hermosa. Prove Galicia, non debes chamarte nunca española, que España de ti se olvida cando eres tan hermosa. Nunca española, nunca española, nunca española. Despedimos ahora o acto co himno nacional, vale, así que nos poñemos de pé, darvos as grazas a todas e a todos por virdes un ano máis, se non hai novidade, vemos de aquí un ano, de aquí a logo. Bueno, a mí era tocalo na gaita, pero hoxe é un día bastante complicado, tiño altos con cánticas, entonces vin só co acordeón, espero que os praza tamén. Rumorosos na costa